Benvidos ao informativo de Canal Barbanza. Estamos a xoves, 5 de maio. Adiantamos os titulares. Continúa o aumento do prezo do carburante que elimina o efecto dos 20 céntimos da axuda. O alcalde de Boiro presenta o proxecto da residencia de maiores ao Goberno de España. 20 alumnos participarán nun novo obradoiro de emprego en Ribeira e Porto do Son.